Saudamos hasta ahora tamén os espectadores de Televigo, porque temos entrevista dual, e hoxe queremos adicala a un instituto da nosa cidade, o IES de Teis, que cumpre 40 anos de vida, así que temos con nos a dúas persoas que os van poder falar perfectamente da historia do instituto e como está na actualidade. Así que saudamos a súa directora, Ana Castro, que tal? Moi boa tarde. Hola, boa tarde. E a vicedirectora, Isabel Torres, que tal? Moi boa tarde. Hola, boa tarde. Bueno, 40 anos e como está o IES de Teis? Pois, bueno, 40 anos parecen poucos, o que pasa que manter esos 40 anos formando xente, educando día a día, pois non son tan poucos. Entón, hoxe en día, o Instituto está ao 100%, temos educación secundaria obrigatoria, sí, bacharelato, e tamén temos ciclos formativos de imaxe persoal e de informática. E Isabel, que ti levas máis da media vida deste IES de Teis traballando nel. Sí, efectivamente. Que ten de especial? Que valor fai na parroquia, no barrio de Teis, o IES? O IES, ao longo dos anos, xa é un referente do sentido do barrio de Teis. Axústase, ademais, ás necesidades do barrio, como tamén se axusta ás necesidades do mercado en informática, en estética e beleza. É moi potente o centro. Somos referente en inclusión educativa, especialmente un pouco tamén pola zona onde estamos. Sí. Aí temos moitísimo alumnado que chega de moitos países, Latinoamérica, últimamente, pois incluso de algunhas zonas de Siria, Pakistán. Entón, bueno, chegamos a ter hasta 46 nacionalidades diferentes no instituto, vale? Decir, somos referente, digamos, en inclusión educativa e tamén para aquel alumnado que está especialmente en unha situación de vulnerabilidade. Por lo tanto, non é só, digamos, rapazada de Teis, senón que isto chega moito máis alá. Sí, moito máis alá. Moito máis alá o que decía, un pouco tamén pola zona onde estamos, non? Porque a xente a veces sitúase en esa zona, pero sí que é certo que somos referente en Vigo. Creo que tedes, Isabel, case 1.400 alumnos, que non está nada mal. Comenzamos as clases, o centro abre ás 8 menos cuarto da mañán e pecha as portas ao alumnado ás 10 da noite, prácticamente ininterrumpidas. E ao mesmo tempo, pola tarde, tamén se ofertan ensinanzas a distancia. Entón, o volumen de alumnado é tremendo en todas as... Claro, entendo que é case 1.400, maioría son ESO, bacharelato... FPs a distancia... FP, cantos alumnos podes ter de media, máis ou menos? Alrededor de 800 aproximadamente. O sea, máis da metade, son de FP. Máis da metade son de FP. E tamén tedes enseñanza para persoas adultas, a chamada ESA. Aí que tal? Na actualidade esa é a ESPA. ESPA, chamas? ESPA. Antiga ESA, que agora xa se denomina ESPA. E que tal aí de alumnado? Bueno, alumnado da ESPA de momento hai pouco, vale? Pero sí que é certo que desde fai uns anos foi incrementando. Está en horario vespertino para facilitar que a xente adulta que traballa en horario de mañá poida achegarse polas tardes ao instituto e, bueno, vai aumentando, vai incrementando pouco a pouco. Antes falabas do tema da gran cantidad de nacionalidades que hai no centro. Como esa convivencia entre o alumnado? E para facer a súa inclusión, porque supoño que en moitos casos mellor chegan cunha merma importante de linguaxe. Sí, de linguaxe, sobre todo na ESO, teñen ademais reforzo, unha persoa de reforzo, que entra nas clases e lle axuda principalmente tamén con esta, digamos, bueno, pois, unha deficiencia na linguaxe, sobre todo no galego, claro. Hai moitísimo alumnado que chega, como decía antes, dos países, bueno, Latinoamérica e demais, co cal sí que lle costa bastante, os primeiros meses costalle bastante. Incluso tiñamos algún alumno e alumna que viña, que solamente falaba Wolof, o curso pasado, se non me equivoco, non? Wolof, de onde é ese idioma? Senegal. De Senegal. É idioma de Senegal, que ten varios idiomas oficial. E como é, por lo tanto, o traballo que facedes, Isabel, con eles? Porque isto, para vos como mestras, tamén ten que ser algo complicado, esa adaptación. Sí, o centro ten moitas ferramentas. Temos tablets, temos o sistema Edisgal, é dicir, o alumnado da ESO ten un PC onde ten os contidos. Esos contidos tradúcense o idioma que precisan. Vale. Tamén temos tablets
Por exemplo, cando se presenta un examen, como estáme a pasar este ano, teño tablets cargadas e preparadas co idioma do alumnado para que poidan traducir en tempo real as preguntas que se lles fan. Entón, hai material para axudalos. O sea, que estades ben en tema de informatización, novas tecnoloxías docentes. Informatización, sí. O sea, as clases, a maioría, son xa... Non hai libros de texto, todo informático? No. Este ano acabamos o sistema Edisgal híbrido, é dicir, temos o contido Edisgal, o profesorado tamén pode colgar na plataforma os seus contidos, pero tamén temos 2 libros por cada nivel. 2 libros que foron pactados, principalmente son as das linguas, que é donde máis notamos deficiencia, comprensión lectora e escritora. Considerais que é un cambio positivo? Porque hai dúbidas, vexo que hai debate nos centros, oye, é mellor todo informatizado, hai que voltar aos libros de texto, como estades vivindo vos pola vosa experiencia? Eu, desde logo, teño moi claro. As ferramentas son as ferramentas, e é moi importante o mundo informático, o control das ferramentas digitais, pero o libro, a lectura con papel, a lectura de escribir con boli, eso é importante, porque o cerebro necesita esas ferramentas. E, ademais, o alumnado o pide. Cando lles das a opción, o colgo en internet en Edisgal ou vos dou papel, todos queren papel, a maioría queren papel. De feito, un pouco este híbrido que comentaba ela, é un pouco buscando eso, é dicir, que as ferramentas están aí, é dicir, as TICs están aí para utilizalas, e que nos parece ben, o que pasa que tamén entendemos que o libro de texto sigue sendo algo importante para poder manexar información e que os rapaces sepan tamén onde buscar, como interpretar, o sea, pensamos que ese modelo híbrido é o máis axeitado para non estar solamente conectados ao ordenador. Este é o principal cambio que vivichedes a nivel de ensinanza nestes anos? O tema da digitalización? Para o meu, por exemplo, en FP, en formación profesional, bueno, na ESO tamén pasou, porque a raíz da COVID, do 2019, sí que é certo que hubo que poñer un pouco en funcionamento as aulas virtuais dos centros, que antes igual non estaban tan utilizadas. Entón, a partir de aí, sí que se utiliza bastante o tema das aulas virtuales, incluso para formación en ciclos formativos, é dicir, en alumnado máis adulto. Para min é unha das cousas que sí que marca ese cambio no mundo da educación. No teu caso, Isabel, aí na ESO, que comentaba agora Ana? Bueno, eu notei moitos cambios ao longo destes anos. O alumnado de fai 20 anos traballaba dun xeito distinto. Hoxe en día temos un alumnado con grandes problemas de concentración, temos que adaptar as clases ás súas necesidades, están moi acostumbrados ao móvil, a contenidos moi rápidos, xa non se dan as clases maxistrais, onde ti chegabas, dabas a clase, explicabas e dicía, ala, para outro día traede o aprendido, non. Son clases prácticas de ver, incluso en matemáticas ou física tamén, son clases prácticas, ver a realidade do que estamos estudando. É moi dinámico todo. O profesorado ten que facer grandes esforzos para adaptarse ao cambio xeneracional. Falaba recentemente en Radio Vigo con tamén directores do Colexio de Panxón, Inigrán, cumpriu 50 anos, e preguntaba isto tamén, o cambio principal. Eles me decían a pérdida da autoridade do profesor respecto ao alumno. O notades tamén vos? Sí, por favor, sí, claro. Pero tamén a pérdida da autoridade que ten os pais na casa. Antes, cando eu era pequena, ti non podías contestar a teus pais da maneira que querías. Había unhas normas, o sea, non podías falar de determinados xeitos. Hoxe en día, tes os pais e os fillos sentados diante e os nenos responden a seus pais como se foran un máis da pandilla. Chamanlle cousas, o sea, a pérdida de autoridade é a nivel global. E si, o profesorado perdeu, e se cuestiona a súa autoridade. Sí, sobre todo era o que van a dir. Eu creo que se cuestiona, están cuestionando todo o tempo o que lle estás dicindo. É dicir, estás dando unhas instruccións de algo, en todo momento che cuestionan e por que lo tengo que hacer así? Porque son normas de convivencia e trátase de, a ver, non porque sea así, sino porque
temos que funcionar dunha maneira determinada porque non podemos facer o que nos dá a gana. Entón é eso, esa dúbida constante de e por que lo tengo que hacer así. E sí que creo que se incrementou, eu, como decía antes, levo no IES de Teis desde o 2019, pero sí que considero que se incrementou bastante ese tipo de, bueno, pues de comportamento nas aulas, nos patios, é dicir, sí que cada vez hai pues, unha tendencia que hai que poñer apercebementos, procedimentos correctores, que non nos gustaría, pero que de alguna maneira as normas hai que cumprilas. Antes tocabas, Isabel, o tema do teléfono móvil. En teoría está prohibido. Se usa ou non se usa realmente? En teoría está prohibido, están colocados varios cartéis no centro, pero sabemos que o alumnado leva no bolsillo. E sabemos que os pais e nais saben que o alumnado leva o móvil encendido na mochila, porque chaman os nenos cando están en clase. Non son os amigos, son os pais ou nais. Son as familias, chaman directamente porque surdiu un imprevisto ou hai un problema, pois sí, é moi difícil. Pouco a pouco erradicaremos, correxiremos, educaremos estas actitudes, pero sí, está todavía aí, sí. A veces echa máis atención no patio, nos corredores e demais. Es que estoy hablando con mi madre. Pues vamos a ver, tu nai sabe que non está permitido, que está prohibido. Entón, bueno, un pouco que di Isabel ten razón, é dicir, sobre todo no patio, na hora do recreo, aí é onde é máis problema. Costalle moito non ter o móvil na man. Tema de saúde mental, que cada vez se fala máis, que isto é unha realidade, que estades vivindo os institutos tamén, isto é así, o sea, notades que exponencialmente cada vez hai máis casos, hai que actuar máis, incluso os exixe unha formación que a mellor non recibides. Sí, eu creo que desde hai uns anos para aquí cada vez hai máis problemas de saúde mental, cada vez empezan en edades máis cedo, máis tempranas, en ter problemas de saúde mental, vale? Entón, sí que é certo que require unha maior especialización, estar continuamente en contacto co equipo de orientación, temos moitísima demanda de alumnado que quere falar coas orientadoras, co noso departamento de orientación, temos dúas, necesitaríamos seguramente outra persoa máis, porque están desbordadas e desbordados, vale? É dicir, non chegan. Porque eso, precisamente, eles demandan, a veces, xente con moitos problemas de ansiedade, necesitan salir da aula, falar con alguén. Entonces, eu creo que realmente se está notando. A mí o que me chama a atención, por exemplo, este ano, que estou na dirección máis de preto, é o que decía ao principio, é dicir, alumnado moi pequeno, é dicir, con moi pouca idade e con problemas de saúde mental bastante graves. Os primeiros son toda eso, o sea, 12, 13 xa pode haber. Isabel? Eu quería engadir que estou de acordo con Ana, pero que tamén temos moitos programas. Por exemplo, temos charlas de orientación, ben expertos en Enlaza Vigo, violencia de xénero, acoso escolar, temos protocolos de prevención de bullying, temos protocolos de prevención do posible suicidio, en decir, temos o departamento que non dá abasto con tantos casos, nenos que sufren moito. É raro o día que non hai que abrir un procedimento, por exemplo, un protocolo a Garimo, un protocolo de suicidio e demais. Entón, sí. É derivado das redes sociais. Tamén, sí, que é outro problema das redes sociais. Que tratamos aquí tamén xa bastantes veces en Radio Vigo e Televigo. Que tal vamos de instalacións, de profesorado, que sempre son así reivindicacións que faces os diferentes centros? A ver, as instalacións, eu creo que están, son, en canto, por exemplo, a formación profesional está moi ben dotada, vale? É dicir, temos moi boas instalacións, pero sí que é certo que estamos xa ao 100% da ocupación, é dicir, creo que xa o centro sufreu 2 reformas, se non me equivoco, dende que abreu, eu creo que xa necesitamos ir a por a terceira, porque xa estamos ao 100%, é dicir, todas as familias van crecendo, a ESO tamén está aí, bacharelato e demais, e cada vez as aulas, é dicir, de feito, as xefaturas de estudios costalle cada ano facer horarios, porque a veces teñen que facer auténticos, encaixes de bolillos, como suele decir, para poder encaixar todos esos horarios, tanto de taller como de horas de teoría. E de profesorado me dicíades, unha orientadora que non estaría mal. Sí.
E o demais, máis ou menos ben? A ver, nós estamos no PROA Plus, Sí. xa temos reforzo dun segundo profesora neste caso, dentro da aula. Estáse a valorar se implementábamos un profesor máis, pero estáse a valorar por alumnado que non fala o idioma, nin galego nin castelán. Sí. Entón, se necesitaríamos, habería que ver o número, é que o ano pasado traballouse moito e melloraron. Ahora, máis aulas, necesitaríamos máis aulas. O bacharelato ten moitas optativas que o centro oferta, que Sí. o alumnado quere facer, que é imposible que realizar todos esas... Non hai oco físico para meterlos. Pois aquí, esta radiografía, actualidade do IES de Teis, 40 anos, así que Isabel Torres, Ana Castro, un placer as dúas e moitas grazas, moito ánimo e longa vida ao IES de Teis. Moitas Moitas gracias gracias a a vos. todos. E, por certo, apunte importante de actualidade, Albacete-Celta no sorteo de Copa del Rei de 16avos de final que estamos pendentes. E agora continuamos coa misión habitual tanto en Radio Vigo como en Televigo.